O Concello da Pobra contará cun posto ordinario da Garda Civil, así o comunicou o subdelegado do Goberno na Coruña que se desplazou ata o Concello para oficializar este anuncio en compañía do alcalde. Na actualidade a Pobra conta cun posto auxiliar dependente de Boiro. Coa autorización da súa conversión ampliarase a plantilla de xeito progresivo ata os 12 gardas civís. Implicará tamén unha reforma das instalacións que comezará en 2026 cunha remodelación interior e terá continuidade coa dotación de novas dependencias. Ademais, é unha aposta clara do Ministerio do Interior, da Dirección Xeral da Guardia Civil, precisamente pola, tranquilidade, pola prevención da delincuencia en esta zona da nosa provincia. Como decía, este incremento se vai a producir de forma paulatina, de forma que, porque estes procesos de dotación de persoal son longos, no inicio do ano 26 se sacará a oferta pública precisamente para duplicar o número de efectivos que hai aquí, de forma que se incorporarán 3 novos membros a este cuartel ordinario da Guardia Civil e posteriormente se irán incrementando hasta chegar a esos 12 persoal que vai a estar aquí en este cuartel. Con ese tempo, tamén en colaboración co Concello, nos vai a permitir ir adaptando as instalacións precisamente para dar cabida a toda esta xente. O alcalde da Pobra agradeceu ao Ministerio do Interior e á Dirección Xeral da Garda Civil este compromiso co reforzo da seguridade no municipio, brindando un servizo de proximidade á cidadanía. É, sobre todo, unha aposta clara pola seguridade, a proximidade e a tranquilidade da nosa cidadanía. Seguridade porque a presenza da Garda Civil vaise reforzar no noso territorio. Proximidade porque este posto traerá unha maior vinculación da Garda Civil ca nosa comunidade baseada na cercanía, o respeto e a colaboración mutua. E tranquilidade porque mellorará a capacidade de resposta ante calquera incidencia e ofrecerá unha maior sensación de protección e confianza a quenes vivimos aquí. A concesión deste posto constitúe unha boa nova para o presente e para o futuro do municipio. É un paso na construción dunha Pobra máis segura, máis cohesionada e con mellores servizos públicos. No acto tamén estivo presente o coronel xefe da Comandancia Provincial da Garda Civil da Coruña, Fernando Pedreira, e a tenente alcalde do Concello, Patricia Lojo.